día, Sara. Ti vas a ser a responsable da Vicerreitoría do campus de Pontevedra. E os campus, como calquera outro campus en outras universidades, non son só espazos onde hai titulacións, non? Hai tamén unha vida académica, unha vida investigadora, e hai moitas actividades de lecer, en este caso en concreto, un campus que está tan preto da cidade, con a conexión moi directa, non? Coa sociedade e coa vida cultural da cidade, pero á vez precisan tamén facer unha estrategia, non? Unha planificación a futuro, porque para integrar un pouco todas as titulacións que existen, non? Neste caso temos unha diversidade, temos artes, temos comunicación, publicidade, dirección e xestión pública, forestais, ciencias da educación e do deporte. Deberíamos loitar por, de algún xeito, integrar todas esas titulacións, non? Con un sentir común e con unha actividade, unha loita común polo crecemento do campus, non? E pola vida no campus, non? Entón, non sei que ideas terías ti un pouco para satisfacer esas necesidades e para establecer esa programación, esa coordinación futura, esa planificación estratégica, non? Do futuro que, na túa opinión, requeriría este campus de Pontevedra. Pois si, eu como pontevedresa o digo, ademais, o campus de Pontevedra é un campus que ten unha identidade propia, na que, como ben dis, mistúranse moitísimas disciplinas e diferentes áreas de coñecemento, como é a xestión pública, forestais, arte, cultura, educación. Penso que dentro desa potencialidade, o xeito de explotala e levala ao seu máximo alcance é facer unha mellora tamén dos equipamentos e das infraestructuras, non? Porque unha universidade que ten un bos equipamentos tamén atrae talento, permite crear dun xeito mellor e permite tamén unha vida estudantil máis activa. Efectivamente, temos que mellorar na atracción de talento, non? En a atracción de investigadores ou de profesores visitantes, non? E incluso internacionais, non? Para mellorar a internacionalización do campus. Sí, eu penso ademais que iso é moi importante e ademais hai que ter en conta que nos temos unha parte do noso campus ten a posibilidade de facer residencias artísticas e de atraer tamén artistas e tamén atraer deportistas, non? Entón, os investigadores están aí, a Universidade de Investigación é un pilar fundamental. Bueno, xa temos deportistas de élite aquí na Universidade, no campus de Pontevedra, e tamén a investigación crece moito nos últimos tempos. Temos xa un instituto de ciencias do deporte, eu creo que poderíamos crear tamén un novo instituto relacionado con creatividade, industrias creativas e culturais, non? Eu penso que o campus de Pontevedra ten de sobra potencial para poder acadar este tipo de cuestións e tamén incluso facer algún campus internacional de verán que puidese conxugar un pouco esta interdisciplinaridade da que falamos. Bueno, e tamén, cando falamos do campus de Pontevedra, ven á cabeza Campus Crea, non? É o campus da creatividade, pero que é un campus que ademais ten que integrar ese Campus Crea, se conseguimos ese selo de Campus Crea, integrar todas as outras titulacións e que todo o campus se senta beneficiado, non? Sí, eu penso que eso é fundamental, e penso que ademais un reto para nós é conseguir ese Campus Crea de excelencia que permita unar todas as titulacións, ademais titulacións de futuro que hai no campus de Pontevedra e unar todos os intereses das diferentes disciplinas, non? Para que sexa un pouco un referente de innovación social incluso na Universidade de Vigo. Bueno, o campus creceu moitísimo nos últimos tempos, o número de estudantes vai cada ano é maior, precisamente porque tedes un excelente ambiente no campus, non? En todas as facultades, non? Hai espacios de lecer para os estudantes e iso anima a que eles veñan e a que haxa unha maior convivencia, non? A verdade é que sería interesante ou gustaríanos aportar tamén fornecer o emprendemento en industrias culturais e creativas no propio campus, que haxa espazos de coworking no que o estudantado poida traballar arreo e xuntarse, non? E deste carácter interdisciplinar tan particular que ten o noso campus, poden sair proxectos moi interesantes de cara á cidade, non? E de cara á investigación. Bueno, faltaríanos un pouco ese paso, non? De cara á cidade. Estamos inseridos totalmente na cidade, temos unha relación boísima ca Diputación, co Concello,
temos que facer algo máis para conectar ese campus ca cidade, algunha actividade, por exemplo, anual, que conecte, que faga que a sociedade pontevedresa coñeza o que facemos na Universidade de Vigo? Sí. A verdade é que o campus está moi integrado na cidade, pero aínda é necesario facer e manter as boas relacións coas diferentes administracións da cidade, as administracións locais, como son o Concello de Pontevedra ou a Deputación, promover un pouco o campus na cidade, non? Que a cidade forme parte do campus e o que o campus invirta, non? Sistemáticamente na cidade a través de exposicións permanentes na Facultade de Belas Artes, festivais de cine, propostas culturais e educativas, non? Que fornezan esa rede, non? Que esa simbiose que ten a universidade e o campus coa cidade. Pois estupendo. Pois nada, teremos ese campus de innovación social, de creatividade, e esperemos fortalecelo e que se este moito máis integrado na cidade e moito máis integrado tamén no conxunto da Universidade de Vigo. Moitísimas grazas. Moitas grazas a ti, Belén.